Co gallo do Día Internacional dos Dereitos das Persoas LGTBI, que celebramos o 28 de xuño, a Deputación da Coruña organiza 4 palestras temáticas centradas na diversidade sexual e, en concreto, para falar dos dereitos, das barreiras e das liberdades. Hoxe estamos con Cristi Tojo precisamente para falar de deporte e diversidade. Cristi Tojo é deportista e activista, nada no ano 87. Entre os seus títulos destaca especialmente ser campeoa europea de parakarate no ano 2019. Ademais, como activista, fundou o seu propio ximnasio en 2011, Avalon Kai, onde ofrece obradoiros de autodefensa feminista como formadora. Hola, Cristi. Acabaches competindo por pura casualidade, por prescripción médica, pola túa psicóloga, tras estar pasando por un episodio de depresión. E contanos un pouco como foron eses primeiros anos de entrar na alta competición. Bueno, o certo é que eu aínda non asumín que estou na alta competición, non? Para min foi máis un proceso terapéutico e unha loita continua contra min mesma, non? Para poder sair dese pozo que non ves a luz ao final do túnel, non? Bueno, a entrada na selección pois para min supuxo un reto persoal e sobre todo un chute de motivación, non? Para ter un pouco máis de vidilla e poder poder continuar con eses entrenamentos que non tiña nin motivación nin obxectivos, non? Un chute para aprender a manterme en estado corporal e mental óptimo. Chega o ano 2019, tras ese percorrido na alta competición, e resultas gañadora do Campeonato Europeo de Parakarate. E de súpeto os medios de comunicación falan de 3 etiquetas, de muller, cega e lesbiana. Contanos, pois, como fixeches defensa destas 3 etiquetas. Pois penso que máis que a medalla europea foi para min máis importante visibilizar estes 3 conceptos, non? Que estes 3 conceptos pois, me definen e fan o que é o meu activismo, non? É dicir, por ser muller xa recibo digamos que unhas certas violencias específicas, e por ser lésbica e por ser unha muller con diversidade funcional, pois se suman todos os conceptos, non? Parece que a visibilización das loitas minoritarias non están ben vistas no deporte, non? Contanos como pode o deporte axudar a fomentar a diversidade sexual. Penso que, o deporte pode ser unha boa ferramenta de inclusión, non? Porque o deporte ten que servir para todos, é dicir, para todos os corpos, para diferentes realidades, diversidades, sexualidades e xéneros, non? Pero sí que é certo que cando chegas ao mundo da alta competición, o primeiro que te atopas é con algo que é bastante transfobo, porque primeiro te meten nunha categoría ou femenina ou masculina, non? E despois que eu, por exemplo, no mundo do karate non atopei a ningunha persoa lésbica nin bisexual, parece que nos armarizan, non? Penso que o deporte sí que é unha ferramenta tanto para loitar como para poder visibilizar, porque a partir de aí moita xente pode ver a realidade da diversidade, non? Realmente, cando ti, por exemplo, xogas no colexio ou xogas fora no parque, non hai equipos onde ti poidas sentir que o teu xénero está oprimido, porque é xogar, é divertirse, e o deporte ten que ser unha ferramenta lúdica, non unha ferramenta para agobiarte, senón non o faz. E precisamente ti sí que diches un bo paso, un grande paso para apostar por incluir a diversidade no deporte, creando o teu propio ximnasio, Avalon Kai. Contanos un pouquiño canto tempo levas traballando e, pois, cales foron os froitos deste tempo. Levamos dende o ano 2011, cando eu pensei en montar o meu clube, pois a verdade é que o montei porque vin que había unha hipermasculinización no resto dos gimnasios que incluso me facían sentirme mal a min como muller ou incómoda co meu corpo, non? Quería ter un espazo onde as mulleres e as entidades disidentes estiveran a gusto, realmente, non? E tamén pensei que dentro do deporte se podía educar. Podía ser un bo espazo para poder educar dende a igualdade, sen machismo, vendo, pois, digamos, diversidades
diferentes dentro do clube, non? Entón, esa foi a nosa idea. E ademais apostas por facer obradoiros de autodefensa feminista. Como dirías que axudan estes obradoiros a empoderar as mulleres máis aló de ser capaces de respostar a unha agresión, non? Máis aló da resposta física? Bueno, para min a autodefensa feminista é unha clave para poder vivir mellor no mundo, non? As mulleres, aparte de empoderarse, de tomar conciencia delas mesmas, do poder que poden ter cunha simple palabra, e de tamén responder con actitudes físicas, aprenden a vivir mellor en bo trato con elas mesmas e coas demais, non? Nos irmanda, non? É dicir, nos collemos da man cando comezamos e cando rematamos pois somos como un grupo de rede, o sea, é unha rede de apoio, de amizade que queda aí, que é moi difícil de olvidar, non? Pero en cada taller con elas aprendo un mundo, non? Contanos un pouquiño, pois, algunha anécdota destes anos que lembres con especial agarimo. Precisamente, como son casos de moita violencia, mulleres que fuxiron do seu país por agresións machistas ou incluso algunha muller que tivo o propio radar, non? É dicir, tiña como un walkie que era para ver se se acercaba o seu agresor pois lle sonaba, non? Son cousas que eu, por exemplo, vías, pero nunca me tocou vivilas, non? Sí que houve moitas mulleres que a mí me impactaron pola cantidade de violencia que sufriron nas súas vidas, non? Pero que ao fin e ao cabo, ti cando entras nun grupo de autodefensa feminista daste conta de que a pel de que elas habitan, ti tamén as habitaches ou viviches unhas experiencias moi similares na túa, non? É increíble a cantidade de violencia que recibimos e xuntas como que podemos combatilas mellor, non? Cristi, que desexo tes como deportista e activista daqui ao teu futuro? Pois o meu desexo quizáis sexa non tanto as medallas, senón chegar a visibilizar máis o que son as compañeiras feministas galegas, é dicir, sempre que subo ao podio eu fago moito este simbolito, non? Que é algo que caracteriza que non só estou eu, senón que detrás miña estades todas, non? A verdade que é a motivación, é intentar chegar lonxe, pero máis visibilizando todo o que hai detrás dunha sola persoa, non? Bueno, Cristi, pois moitas gracias por participar. Grazas a ti.